como xa sabedes, é moi difícil atopar un traballo, digamos, estable aquí en Galicia, por exemplo. Entón, tiñen que buscar novas alternativas, novos lugares onde ir, e Madrid parece un bo lugar para comezar. Entón, dende ali, digamos que apareceu esta sensación tan galega, este sentimento chamado morriña que nunca me dera tanto. Eu estivera tamén vivindo fora, en Italia, un ano, tamén estivera en Estados Unidos, pero, sen embargo, ata ese momento non chegara a experimentalo tanto. Entón, foi ler que había un certame chamado Curtas para Rosalía aquí en Galicia, pensei que podría facer unha curtametraxe relacionada con algún poema rosaliniano, pero ao mesmo tempo que contase algo propio. E xusto concedeu que, lendo Follas Novas, que é unha das obras cúlmenes desta poetisa, pois atopei un poema que xusto cadraba coas miñas intencións, que era tornar, que forma parte desta obra. Entón, a partir de aí, eu facía os viaxes en tren, tampouco teña moitos cartos, entón tampouco podería facer de outro xeito. E puxeme a argallar esta historia, guioniceina, baseime neste poema. Entón, nada, foi indo os días, pasando os días, e despois ao mesmo tempo dixen, pero, un momento, a morriña, ben, é galego, un sentimento particular de aquí de Galicia, pero ao mesmo tempo eu creo que enriquecería moito que fose universal, é dicir, que ao mesmo tempo tamén moita xente de outros países e outras continentes, como parece na curta, tamén falasen un pouco deste, ou mesmo lesen este poema, un pouco simbolizando que todo o mundo, ao final, que está fora da súa terra, pois ten ganas de volver a dar un xeito a ela. Tornei. E o verdadeiro, o importante, creo que a historia remata aquí, que agora xa levo un ano aquí vivindo, bueno, en Coruña, pero por fin tornei, entón estou orgulloso de poder facelo. Sin embargo, gústame tamén amosar esta curtametraxe porque hai moita xente, eu teño moitos coñecidos, moitos amigos que non o fixeron. Entón é un pouco para reivindicar que todos aqueles que están loitando noutras terras que poidan de algún xeito volver a onde desexan. A maioría son miñas nestas viaxes en tren de aquí de Galicia a Madrid, pero moitas delas tamén pilleinas, digamos, de internet, falei con xente de outros países, todas elas teñen copyright ou copyleft, quer decir, non hai problema ningún tipo a hora de expoñelas. Pero gustábame, sobre todo, intentar unir cada un dos que falan. Por exemplo, hai un momento dado no que vese un plano de un tren que chega ao Topán de Azúcar en Río de Xaneiro e fala unha persoa en portugués. Entón, gustábame unir estas dúas partes, a persoa que está falando nese idioma e o que vemos que tamén sexa nese mesmo país. Bueno, galego é migrante xa por natureza, e da emigración saltamos case sempre a morriña. Non necesariamente todo o mundo que emigra, por suposto, non todos temos por que sentir morriña, pero de algún xeito, eu, por exemplo, sentina nun momento dado, volvo dicir, non foi sempre que saín fora da miña casa, tamén pode ser porque estivera de vacacións ou porque estivera, bueno, noutras circunstancias. Pero cando te chega ese sentimento, digamos que non podes eludilo de algún xeito, non podes escapar dele. Entón, acordámonos de cantas veces se di moita xente, incluso aquí en Galicia, ten cuidado coa morriña porque sempre chega un... Bueno, esta é unha curtametraxe metade documental, metade experimental, un pouco, ao mesmo tempo. A min gustame moito, por exemplo, Ingmar Bergman, pero non ten nada que ver neste caso con o que estamos falando. Hai outros directores, por exemplo, durante a miña etapa en Madrid coñecín a Jean Soldat, que é un dos autores vanguardistas máis importantes do momento. Tamén estamos aquí autores galegos, por exemplo, mesmo Lois Patiño, no Inciso. Entón, un pouco é unha mistura desas sensacións que me produciron eles, pero eu creo que ven da propia vivencia. Creo que temos que ser nós que, de algún xeito, chámanos a facer as cousas. Pero si, a influencia é clara. Pois agora temos digo temos porque estamos un equipo bastante grande, está preparando unha curta de ficción. Bueno, estamos argallando a ver como levar a cabo, porque tamén, a pesar de que sí que estamos en Galicia, é posible facer as cousas, pero as cousas van a modiño aquí. Entón,
primeiro tens que conseguir, digamos, o presuposto, o orzamento, e despois realizala. Pero eu creo que pode sair adiante. Tamén un pouco unha mistura entre experimental, máis próxima ao xénero fantástico nesta ocasión. Por iso digo que a veces non ten por que ter unha unión, é un pouco que te chame en cada momento.